this dream. What a fool to dream of you. It was a part of my skin to sigh and tell you that I love you. But I'm singing and I'm laying it down. Can't get out of this mood. Heart break, here I go. Can't get out of this mood. Can't get over this feeling. Can't get out of this mood. Last night your lips were too open, and nothing should have been. Oh, come back today and use away. It's only your arms that I know. Bueno, benvidas, benvidos. Esperemos que esta tarde sea preciosa, sea de afecto, e justamente por eso, porque estamos tan felices, eu quero iniciar pedíndovos un minuto de silencio por xente que non lo está. Por Gaza. Bueno, moitas grazas de novo. Iniciamos con un grupo que se chama Nausica, que está formado por Diana Vilas na voz, Ana Justo no piano, Ramón Sánchez na guitarra, Noli Torres na batería e Lorenzo Suárez no contrabaixo. Bueno, creo que non podemos ter mellor inicio de curso
no Ateneo, que facen un homenaxe a unha persona tan querida para nós como é Manolo. Hai outras figuras que tamén o precederon e non quixera neste momento de esquecelas. Teñen tamén esa folliña de carballo prateada que llevamos hoxe, que hoxe llevamos a dar a Manolo. Pois tamén a teñen Alonso Montero, Beiras, Xosé Manuel Beiras, Elvira Landín, e a última foi María Xosé Porteiro. Por que este ano escollimos a Manolo Bragado? Porque como cada ano queremos iniciar con unha persoa nova que sea relevante, bueno, hubo unanimidade total, no? Cando alguén propuxo o nome, non me acordo xa quen foi, todo o mundo dixo, sí, Bragado. Por que Bragado? Bueno, pois porque Bragado para nós é un referente, para nós é o compromiso coa palabra, coa cidade, co país, e unha persoa cheísima de valores, como vos van a ir contando despois as persoas que vayan subindo por aquí. Eu quero recordar solo como coñecen a Manolo, que foi que eu chegaba de outra cidade e unha compañera me comentou que Manolo estaba recabando materiais para inventariar, non sei se era exactamente eso, o material que había publicado en galego, e eu participara en Coruña, xa me saliu a cidade, participara na creación do Picariños, o primeiro método en lingua galega do que eu teño coñecemento, e tiño os materiais, e entón paseillos encantada. Posteriormente, xa anos máis tarde, foi o editor do meu primeiro libro, chamábase Coeducar na Escola Infantil. E, bueno, para min era unha alegría eso de publicar un libro, e Manolo veu, me acordo perfectamente como agora, a Ourense a presentalo, porque había unhas xornadas das galescolas e o queríamos presentar ali. Foi unha maravilla, sacou aquela libretiña súa, chea con aquela letra miúda, chea de notas, e eu pensei, Dios, que home tan concienzudo, como estudou o libro de alguma maneira, non? Un libro relevante de unha persoa como a mí que non tiña ninguna importancia. E, bueno, xa namorei de Manolo para sempre. Entón, sinto non sei. Non hai son? Outra vez? Técnico de son que está levando? Dicen que non hai son. Non escoitade, seguro? Hai son? Sí? Ah, vale. Perdonade, non penso volver a repetir todo. Simplemente estaba contando a anécdota de como coñecen a Manolo e como despois namorei del, sinto non sei, porque era unha persoa tan concienzuda, tan traballadora, tan comprometida con todo o noso, non? Entón, bueno, como as persoas que van a pasar agora, que van a falar, xa van a decir ampliamente os méritos de Manolo, simplemente vou a decirvos como vai a ir subindo, e a orde é a seguinte. Primeiro ven María Xesús, que xa está por aí colocada, a continuación Palmeiro, despois teremos outra peza musical de Nausica, a continuación Jacobo Buceta, despois Amada Traba e por último Ledicia Costas. Vale? Pois empezamos. María Xesús. Ese sí que vai? Ese micro vai? Penso que sí. Vale, pois a ver como facemos, porque isto está tan estreito. Boa tarde. Vai ou non vai? Vai? Sí, vai. Vai? Vou baixando. Está un pouco xustiño. Boa tarde. Para os que non me coñecedes, son Susi, unha das irmáns de Manolo. Somos 6, 2 mulleres e 4 homes. Así que o que me toca a min é dar conta en poucos minutos da súa biografía familiar. Disculpademe pola miña falta de oficio, que pola miña falta de oficio sexa deslavazada e un tanto caótica. Pero antes de nada, os parabéns. Dobres parabéns, pois dende a madrugada do pasado domingo, Manolo e Monse son avós.
María e Ger trouxéronnos ao pequeno Manuel Bragado. Do bebé só direi... Do bebé só... Perdino? Doulle outra vez? Sí, dalle. Do bebé... Deixei pausa, creo. A ver. Deixei, a ver. Que fixiste? Pausa. Agora es carallei. Como en que me estaba saindo? A ver que ven. E o dono. Podo baixar este? Sí, vai. Estamos? Sí. Aí son xa? Aí son xa? Ahora sí. Vale. Do bebé, decía, só direi que é o máis bonito bebé do mundo. Grazas, María. E a ti, Manolo, parabéns a boiño e parabéns homenaxeado. O tema. Como cada quen é como é polo lugar e o momento no que ven o mundo, como cada quen é como é polo lugar e o momento no que ven o mundo, que pasaba no mundo no ano 1959. En Cuba, Fidel gana a revolución. A ONU aproba a Declaración dos Dereitos Humanos dos Dereitos do Neno e en Europa créase o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos. En España entramos na segunda etapa da dictadura, coa aprobación do Plan de Estabilización, que supón medidas de apertura económica, tecnolóxica, etc. E o turismo, tal como nos lo contou Alfredo Lambda. En Galicia choveu, pero choveu moito e moito. E a Vigo chega Citroën. E o Celta, Paixón, que todas coñecedes, baixa a segunda división, na que permanecerá 10 anos. Cando me invitaron a facer isto, alegroume moito e pensei que sería moi fácil. Pois non tan fácil. Tiña que falar non só por mí, senón tamén en nome da miña nai, irmá e irmáns. Así que decidín falar con todos eles, o que resultou ser unha boísima experiencia familiar. Manolo, eses foron os momentos de verdadeira homenaxe. Sinto que non estiveras e nos escoitaras, pois realmente é reconfortante falar de alguén partindo da premisa de que sexan cousas positivas e que nos fixeran felices. Ainda que saiu algunha cousiña, como que si eras o chichi de papá, o prefe do avó Xesús e cousas así. En xeral, houve bastante acordo. Que se aprendeches a ler moi novo e que dende esa non paraches. Que se estudiabas moito, que si parou ou non o tranvía cando tiraches do balcón o tambor. Claro que logo cada un ten a súa autoficción ou literatura persoal dos tempos pasados. Ainda así, espero ter chegado a consenso. Estábamos en Vigo no ano 1959, o do Celta. Nunha maravillosa guardilla da rúa Pi Margal, daquela carretera de Bayona, pois ali, do xoven matrimonio de Maripola e Emiliano, o 14 de decembro naceu o seu primogénito, Manolo. Logo virán Vado no 61, eu no 63 e Bego no 65. Nestos poucos anos xa estaba formada a tropa. Serán anos máis tarde, cando entremos na adolescencia, cando virán rezagados Alberto e Santi, que serán para sempre os pequenos, pero non por eso menos referente. Os pais, como lle gusta decir a Manolo, dous traballadores do comercio. Casaron
Cando casaron, miña nai tivo que deixar de traballar e o meu pai pasou de dependente a viaxante de comercio. A familia sempre xusta de cartos, pero sen que nos faltara nada do imprescindible. Vivíamos ben. Claro que non tiñamos nin bicicleta, nin podíamos ir a clases particulares de inglés, que algún lle tocara dentista ou que se escarallara a lavadora ou o coche do pai eran grandes dramas económicos. Fora destas cousas lembro esa plena infancia como vida feliz, chea de excursións na furgo de traballo de papá, unha Citroën azul que o domingo transformábamos cun banco de madeira feito pola voz Jesús en vehículo familiar para estas saídas. Lembro xogar, no Castro, en Castrelo, nas Clavesas, na casa dos primos, no camiño dos Anxos, e Manolo ca súa dorada pelota baixo o brazo. A vida no barrio, na que nun espacio lineal de apenas 100 metros de rúa convivía unha variadísima chea de negocios, dos que nós éramos clientes de casi todo. 4 tendas de ultramarinos, o maior gasto familiar. Unha funeraria que daba moito medo, un zapateiro que un día apareceu colgado do teito, un almacén de petróleo moi negro, 2 igrexas, unha normal e outra de protestantes, a droguería de Cayetano, que tiña de todo en frascos preciosos, unha imprenta que cheiraba a imprenta, un comercio de máquinas de oficinas que sempre tiña unha chea de homes falando na porta, un clube de alternes, xusto en frente da casa, no que nunca entramos, unha alegría que sempre tiña a porta pechada, unhas vitrinas cheas de libros vellos. Ali si entramos a fiscar a Lisabel. Era a da familia de Álvarez Lácer. A pastelería Ramos, que botaba os arrecendos máis memorables da nosa infancia, especialmente agradecidos polos croissants no almorzo de moitos domingos. Unha carnicería na que a pobre señora Concha perdeu unha man na máquina picadora. 4 tascas ou máis, cada unha co seu borracho de honra, o máis do máis, Tito. Tamén 2 peluquerías, de muller e unha barbería, unha mercería na que todo o que mercabas cheiraba naftalina, un comercio de ferros, un estanco, 2 panaderías, unha que tiña un pan máis rico, a do barrio do Curra, e outra, a Oliva, que se modernizou e o pan deixou de selo. Pero os donos, a señora Oliva e o señor Manolo, eran boísimos. Eles encantaba ensinarnos o seu novo orador. Isto sí que era un centro comercial. Supoño que me quedará algún negocio da rúa no tinteiro, pero en todo caso un concentrado comercial. Ali coñecíamos a todos, sobre todo a Manolo, que foi por moito tempo o recadeiro oficial. Manolo a pan, Manolo a tenda, Manolo leva empanada. Bueno, xa sabedes que este barrio impactou moito na súa vida. A mí, persoalmente, para min o considero a miña primeira patria. Vida fotografada por el o día que o noso pai mercou unha coda instamática. A vida escolar de Manolo empezou aos 3 anos. Os pais querían que Manolo estudara nos Salesianos, que se empezaba aos 6 anos, pero era requisito saber ler e escribir. Así que Manolo aprendeu cunha señora que tiña na súa casa unha escola, na que cada neno levaba o seu propio banquiño de madeira. Ali aprendeu a ler e a escribir. Logo, aínda foi un ano ao Colexio das Carmelitas e, por fin, aos 6 anos, entrou en Salesianos. Vale, eu seguimos o mesmo camiño, pero eu só fun un día a esa escola da señora. Cheguei feliz co meu flamante banquiño e cando rematou a clase saí co banquiño para non volver máis. En Salesianos aprendeu a estudar duro e sempre destacou moito. Cando chegou a hora de estudar bacharelato, os curas tentaron convencer os pais para que Manolo seguira no centro, pero el decidiu optar pola beca para a Universidade Laboral da Coruña. Marchou a laboral moi novo, tería 13 anos. 14. Aos irmáns deixounos bastante desolados. Vado me dixo
que el tivera a sensación de perderse a súa adolescencia. Penso igual. A época das gamberradas tocoume vivila con Vado. Bego era demasiado boiña. Supoño que foron estos anos na Coruña os que marcaron o seu rumbo ideolóxico cultural, a súa posición na vida e na sociedade. Imagino que ali surdiron os primeiros compromisos e activismos e o xermen da súa forte convicción da patria galega e da liberdade. Logo, estudiou pedagogía en Santiago. O mundo da educación e a cultura galega foron as grandes paixóns de Manolo, nas que nunca deixou de estudar, traballar, escribir, divulgar e comprometerse. Xa apuntaba maneiras cando de neno nos daba clases nas escaleiras do portal da casa, a nós e os veciños do primeiro. Manolo foi para nós o grande referente. Dende pequenos sabemos que o método era o estudio, e para estudiar teríamos que estar becados. Máis estudios, non se podía perder a beca. Da man de Manolo entrou a fame pola cultura, polos libros, pola música. Lembro machacar no seu tocata os discos da nova trova cubana, de Xosé Afonso ou de Lluís Llach. Agradezolle tamén o amor ao cine. O Cineclub Abertal, onde proxectaban as tardes dos sábados películas fora dos circuitos provinciais, foi para min, e me atrevo a decir que para toda unha xeneración viguesa, unha ventana a outro tipo de cine, o gran cine, das que recordo con gran pegada dúas especialmente, La batalla de Argel e El árbol de los suecos. Agradezolle que me axudara a posicionarme no mundo, a identificar a miña patria, que é o lugar de donde veño e as persoas que me acompañan dende o minuto cero. Gracias, Manolo, tamén por Monse e María, polo póster que me agasallaches da coordinadora feminista de Vigo cando eu tiña 15 anos, que aínda teño, que estivo en todas as miñas habitacións e que é un dos meus bens máis prezados. O que sigue, que é grande e moito, xa non me corresponde. Grazas. Vou aproveitar isto. O primeiro é que teño que falar ao pé dun piano. Está moi ben. Está todo en orden, teño o teléfono apagado. Funciona o só. Moi boas tardes. Xa vexo que é unidireccional. Moi boas tardes. Moi benvidos, moi benvidas. Moitas gracias ao Ateneo por esta iniciativa e tamén por contar conmigo para intervir nesta xornada tan grata e tan estimulante para min. Sobre a ría Queda ourizan as illas Cíes os seus lombos. Xosé Luis Méndez Ferrín describe en 11 palabras a fermosa, rotunda barreira natural que protexe Vigo. Vigo, moito máis que unha cidade, un pequeno mundo, unha síntese, polo menos, da existencia histórica de Galicia, da nosa patria. Así abrangue Ferrín o Vigo fronteira do alén, nada máis e nada menos. E uns anos antes, don Ramón Otero Pedraio. A cidade latexa, esperta, traballa, soña nunha viva e consciente actualidade. O traballo é a súa pura e única recompensa. Vigo coñece
os seus fitos. O abeiro destas palabras tan fermosas, tan engaiolantes, de dous grandes das nosas letras, quero dedicar as miñas palabras a un directo amigo, a un vigués referencial. Non lembro agora cando tratei por vez primeira con Manuel, pero sei, sí, que todo tivo que ver con meu desempeño profesional xornalístico. Aloban 40 anos longos na radio. Naquela outra radio popular de Vigo, aquel xeito tamén de contar tamén en galego, infaustamente esvaído, poñamos na vétera. Digo radio, ese medio cargado de futuro e de sempre renovadas capacidades de adaptación aos cambios tecnolóxicos, aos tempos e ás audiencias movibles e movidas. Un dos sons, a radio, que segue felizmente acompañando, mesmo acompasando as nosas vidas. Tamén, por suposto, a do amigo que nesta hora fermosa de Vigo, de Galicia, convocados polo Ateneo Atlántico, celebramos e compartimos para glosar e agradecer o seu polifacético, sostido, brillante e afouto ben facer. O seu cívico e cabal activismo sociocultural e celeste en e desde Vigo, como mestre, como editor, como cronista. Aquel primeiro encontro con Manuel estivo tal vez relacionado coas súas sangueiras nos campos da pedagogía e o ensino, outras maneiras de educar e formar que o mestre, Manuel é licenciado en pedagogía, ten sempre da súa man, cos seus traballos e propostas dirixidas a axornar, a renovar a epistemoloxía, a praxe educativa de noso. Por algo, o seu nome camiñou e camiña cando o de Nova Escola Galega, un movimento asociativo de base, renovador e galeguizador. Teño para min que aí, tamén noutros traballos, noutros quefaceres, puxo Manuel corazón e razón, eso que Adela Cortina chama razón cordial. Ou tal vez aquel primeiro encontro puido ter que ver coa súa preocupación política, a realidade, a memoria, a transformación e a proxección de futuro da polis, do vicus que nos importa e configura. Porque máis dunha contribución ten feito Manuel tamén no tocante a mellor gobernanza dese noso espazo, desta urbe que foi e segue a ser faro, proa e motor da Galicia que vai en nós e que nos leva, por dicilo cun verso de Salvador García Bodaño. Axiña ensancharía Manuel a súa biografía coa tarea de editor. 2 dúcias de anos foi director de Edicións Xerais de Galicia, contribuindo a engrandecer a histórica relación desta polis co mundo do libro, que ten en Juan Compañel e nos cantares gallegos rosalianos moito máis ca unha auroral iniciativa editorial galega e galeguista en imprenta viguesa. Poida que mesmo tiveramos en conta naquela altura temáticas referidas á comunicación e o xornalismo no que Vigo acolleu e impulsou desde a primeira hora, dende a mediados do século XIX, como saben, senlleiras contribucións, camiños que continúan neste tempo noso, a cidade e Manuel. A cidade cos impulsos que veñen desde la Oliva ou o Faro, Manuel desde a fin do século pasado de maneira especial como coñecido e recoñecido cronista do acontecer nas páxinas do Faro de Vigo, decano da prensa impresa española. Centos de crónicas, como as agrupadas nos libros que referencian Vigo cos sintagmas Puro Milagre ou A Bella da Ribeira.
ou as ordenadas no blog, no seu blog Bretemas, e noutras colaboracións, non poucas colaboracións xornalísticas en diferentes espazos e medios galegos. Moi logo, habería que considerar tamén o seu labor, o labor de Manuel no Instituto de Estudios Vigueses, que presta atención ao devir histórico da urbe e aos latexos da cidade e os días. Beizón e lembranza, Xosé María Álvarez Blázquez. O máis recente libro de Manuel, Vigo na liña do tempo, propón unha primeira achega a unha cronoloxía histórica, o pasado de Vigo, do Vigo milenario, desde o actual espazo metropolitano, industrial, tecnolóxico e portuario, eixe da rede de cidades galegas e do norte de Portugal. Son palabras súas, palabras de Manuel. En fin, Vigo e o mar, ese camiño, lembrade, Celso Emilio, e o porto e os peiraos, o mar que anda, que desanda, anda que desaparece, o Vigo de Manuel Antonio, e permite abrir así o mar desde Vigo, camiños de progreso, e desde Vigo, Galicia como tarea, tarea de Valentín Paz Andrade, por exemplo, tarea de Manuel Bragado. Como se ve, hai 40 anos longos, había e hai agora materia e motivo para que o xornalista buscase e encontrase o editor, mestre e activista cultural como el mesmo adoita presentarse. A polis non para, Manuel, felizmente, tampouco. Unha sorte para a cidade e para nós. Así pois, amigas e amigos, xentes de Vigo, do Atlántico e do Ateneo, neste setembro por momentos ardente, ardente como o agosto en Galicia, neste solar hispano cheo de ruído e de furia, neste tempo atribulado servido polos novos cans da guerra e o exterminio que non cesa tampouco en Gaza, neste setembro e nesta hora, ademais das referencias anteriores aos traballos e os días de Manuel, debo salientar aínda a súa fasquía de home reflexivo, xuicioso, cabal e integrador. El acariña os vectores da fraternidade e a racionalidade para axudar a facer realidade o vello soño do pensamento ilustrado, como diría Emilio Lledó. O logos de Manuel, como todo logos, ten o seu caldo de cultivo e desenvólvese no marco social, no diálogo, na convivencia, na polis, na racionalidade comunicativa. Somos en diálogo, día de la Cortina. E Manuel suscribe e practica. Tamén desde a presidencia da Fundación Premios da Crítica de Galicia, sin ir máis longe. En fin, vivimos nunha cidade fermosamente memoriosa. Unha cidade, por demais, xa saben, fiel, leal, valerosa e sempre benéfica, sexa en boa hora. E remato. O mesmo que a polis, descrita e citada no inicio desta pequena intervención, a descripción de Ramón Otero Pedrallo, penso que logo de dedicada a Vigo, podería, co permiso do vello patriarca, ser dedicada a Manuel. Manuel latexa, experta, traballa, soña nunha viva e consciente actualidade. Gracias, pois, meu amigo, por mellorar esa coral partitura urbana viguesa e xa que logo galega. Esa partitura aberta, inacabada, en diálogo. E que siga o son por moitos anos.
Would you let me come closer to you? I know that you're there, but what can I do? I leave in the morning, I forget that I am surely falling. Grew up in a case of fragile glass, but hammer away, it's time to crash. And I see the shade and let me shade us into you. The sun can fall, the music so slow, just skin on my skin. The room is spinning, never my fault. I'm shaking no more. I'm looking through, I shouldn't be. I lost of sensibility. I've never been so fragile. It's been a years and 40 days since you picked me up and swept me away. I wanted to run with you into the midnight sun with you. Now I sit around and just embrace, turn into dust, 'cause I just wait for someone to hold me like you did that night. I still remember the soft and fall, the music so slow, just skin on my skin. The room is spinning, never my fault. I'm shaking no more. I'm talking through, I shouldn't be. I lost no sensibility. Ooh, I've never been so Gracias. Ponemos collera Silvia de cantautor, xa que me fai ilusión, pero non imos cantar, mellor. Bueno, mentres
sitúo isto, aproveito para felicitar ao mestre Pulido que está por ali, que cumple hoxe 81 anos. Así que, mestre, parabéns a por máis. Bueno, en primeiro lugar, parabéns ao Ateneo por esta iniciativa, querido Manolo, máis que merecido este recoñecemento de todos os que teñan que chegar. Por exemplo, o 21 de maio, non sei, despois de gañar en Estambul o 20 de maio a final da Europa League, pues pode ser un día tamén para facer un recoñecemento celtista do mestre. Que mellor momento que esta semana tamén, Manolo, claro, non sei se foi casual ou non, pero é a semana do Eurocelta. Sabedes que o Celta é un pouco como os anos xacobeos, non? 2006 xogamos con Fernando Vázquez, 2017 Berizzo, agora 2025, bueno, pois máis ou menos un pouco secuenciais así, como a nosa Porta Santa, tamén cada 10 anos, 9 máis ou menos, así que hai que aproveitar esta semana importante. Dicíame onte un editor desta cidade que Manolo Bragado é o editor, non é un editor, é o editor de Galicia, con mayúsculas. Isto é producto xa non de publicar milleiros de libros e publicar a centos de escritores e escritoras, senón pola súa capacidade de captar talento. Iso é moi complicado, que yo diga ao Celta con Luis Campos, non? E ás veces moi caro. Esa capacidade de captar talento innata, seguramente de moito traballo, mestura de intuición. El dirá, non, seguro que sorte o talento teñen eles, esas escritoras, eu non, eu estaba aí para, como di el, apoialos e acompañalos, non? Que é un pouco a expresión de Manolo, pero non, el foi un extraordinario prestamista de primeiras oportunidades. Que complicado é, en calqueira actividade, dar primeiras oportunidades. Manolo Bragado foi moi importante para moitos autores, moitas autoras, nesa primeira oportunidade. Esa visión de futuro que ten el, que tamén seguramente estaba nesas primeiras oportunidades pensando en que aquel rapaz, aquela rapaza, a que lle ia dar unha oportunidade. Penso agora, por exemplo, en Pedro Feijóo, penso en Ledicia Costas, que está ali, que está aquí con nós, e que dentro duns anos estaremos aquí falando dela como seguramente unha das elexidas para o Día das Letras Galegas, unha das grandes da nosa literatura. Sí, é así. Esa capacidade de captar ese talento xoven que agora está consolidado, pois seguramente é unha desas primeiras oportunidades. Manolo Bragado tamén, esa visión de futuro, que está nos seus artigos, que está nos seus pensamentos, tamén estivo na modernización do mundo editorial, das publicacións, ese apostar tamén pola implementación das ilustracións, do coidado do que eran as edicións, esa aposta tamén por, el falaba de visibilizar e tamén dignificar o libro en galego. Que importante este traballo, despois agora poder estar falando de escritores galegos que publican en galego, que escriben en galego e que son traducidos ao castelán, por exemplo, para o resto do Estado, e que despois tamén son traducidos a moitos máis idiomas. Aposta por esa capacidade de Manolo de dicir, sí, eu son mestre, eu sei o que tamén crear canteiras, xa que unha das súas paixóns é o fútbol e o Celta, pois hai que facer canteira. A súa aposta pola literatura infantil e xuvenil, captar ese talento tamén para que os máis cativos que se achegan a un libro pois teñan a oportunidade de ler cousas moi serias, moi importantes e que lle van marcar porque son moi boas. Esa potenciación da literatura tamén infantil e xuvenil para min é algo moi importante. Tamén quería salientar que Manolo Bragado como articulista, como cronista tamén é algo nos seus traballos no campo de Granada ou no campo do Fragoso, no Faro de Vigo, ten esa capacidade de ser unha persoa moi importante, ser esa mirada crítica con memoria histórica, con memoria do patrimonio da nosa cidade,
da nosa sociedade, dese Vigo obreiro, dese Vigo comprometido, eso de que non, é que Vigo é unha cidade moi nova que non ten historia, non, sí, ten historia, hai que poñela en valor, hai que salientala, Manolo fixo e o fai nos seus artigos, e tamén cando falamos de futuro, el é un home moi comprometido ao punto que sempre está moi preocupado porque Vigo ten que ter un futuro, hai que buscar ou estar na procura dese futuro, si hai que pelear ese futuro, é tamén o que nos comenten moitos dos seus artigos Manolo Bragado. Hai moitos artigos que falan de fútbol e que falan do Celta, obviamente no campo do Fragoso. É unha das súas paixóns, e o fútbol e a literatura mesturan moi ben, e sí, que sí son posibles que un poida degustar o fútbol e poida degustar a literatura. Dicía Manolo Rivas, o fútbol é un xogo de metáforas que logo teñen un correlato na escrita. E iso é así. Manolo é capaz de contar cousas, non son crónicas dos partidos do Celta, son cousas, son sensacións, son vivencias, son pousos da historia, non historias contadas nesa crónica que un se atopa pois despois dun partido do Celta e que vai máis aló de que se marcou alguén ou errou outro xogador. O fútbol é moitas veces un conto de Fontana Rosa, non? O fútbol mestura moi ben coa literatura, porque, por exemplo, se seguimos o top, os premios Nobel, Albert Camus era dianteiro, era malo, entón acabou de portero en Argel, e foi porteiro, e el comenta sempre, ou comentaba, que todo o que aprendeu da moral foi grazas ás súas vivencias no mundo do fútbol. Tamén Mario Vargas Llosa, agora que estamos pelexando polo Mundial 2030, en 1982 estuvo cubrindo aquí a Perú no Mundial de España, que estaba con sede en A Coruña e en Galicia, nese grupo, con Polonia, tamén máis con Italia e Camerún. El estivo aquí como cronista precisamente de esa selección de Perú que sorprendía a todos por o seu fútbol tan alegre. Gabriel García Márquez ten un artículo extraordinario que se chama El Juramento, publicado no Heraldo, no xornal Heraldo colombiano en 1950, no que relata a súa primeira experiencia como cronista do fútbol. E foi nun partido entre o Junior de Barranquilla, que era o seu equipo, e o Nacional de Medellín, que era o top, era o equipo máis potente por aquel entonces. El comenta que aquel partido, aquela experiencia no campo, foi para él o ingreso na Santa Irmandade dos hinchas. Para Gabriel García Márquez aquel foi o clic para que o fútbol tamén marcase a súa vida. Pero podemos ir tamén a Camilo José Cela, 11 contos de fútbol que publicou en 1972. Podíamos seguir, alguén que recitou o premio Nobel, Jean-Paul Sartre, que dicía era un fanático do Paris Saint-Germain, iso que non estaba Luis Enrique ainda adestrando do Paris Saint-Germain por aquel entonces. Pero seguimos a outros autores, a outros literatos que tamén eran moi fanáticos do fútbol. Aquela experiencia nun Barcelona Real Sociedade, a Rafael Alberti marcou no punto de que fai Oda a Platko, unha poesía, un poema no que fai unha oda ao porteiro húngaro Platko, porque quedou abraiado nese partido entre o Barcelona e a Real Sociedade nunha experiencia en Les Corts no ano 1928. Esa elegía o guardameta de Miguel Hernández, que tamén foi un poema escrito por él, e poderíamos estar falando dos cabreos de Miguel Delibes co Pucela, que é normal, mirade como está o Pucela agora mesmo, que está tremendo, pero naquele entonces tamén, non? As columnas futbolísticas e xornalísticas de Manolo Bragado permiten sobre todo salientar eso, que mestura moi ben o fútbol e a literatura, e sobre todo que hai que contar moitas cousas. É un pretexto para contar moitas cousas e moitas historias. Hai historias que meten máis medo que as cartas de inverno de Agustín Fernández Paz, por exemplo, que hai 2 informes que se rexeitaron no Celta de 2 xóvenes promesas, unha arxentina e unha portuguesa, que ao final, por isto de que este non, mellor traer a este, pois, por exemplo, rexeitouse un informe que había dun chaval de 16 anos de Cebollitas, chamado Diego Armando Maradona, e outro informe feito en Vilagarcía de Arousa, na Lomba, por algún
informante do Celta, un captador, un scouting, sobre un chaval que apuntaba maneiras no Sporting de Portugal, naquela Vigo Arosa Cup, perdón, que se xogaba sempre con rapaces. Ese rapaz de 12 anos que ten moi boa pinta, ese rapaz chamábase Cristiano Ronaldo. Bueno, pois ás veces non se acerta sempre, como seguramente algún escritor se escaparía de Manuel Bragado. Simplemente tamén lembrar, é algo moi importante, que a trayectoria de alguén como Manolo Bragado no mundo da literatura, no mundo editorial, no mundo xornalístico, vai máis aló do que el di que acompañar, apoiar e deixar que flúa, deixar que a xente tamén marque o seu talento. El ten ese talento para captar e seguramente non é por sorte, non é axuda divina, xa que a vida é un conto de Fontana Rosa. Podemos contar dous rápidos que son reais e que pode ser non era axuda divina, el non tivo nada que ver. Jorge Bergoglio, o Papa Bergoglio, cando é nomeado Papa, el sae á Praza de San Pedro e as súas primeiras palabras é un "e que gane San Lorenzo". Esas foron as súas primeiras verbas coa xente que estaba ali, cos xornalistas argentinos que se achegaron á Praza de San Pedro. Neses intres, San Lorenzo de Almagro estaba en descenso na primeira división argentina. Ese día, despois de ser nomeado Papa, que hai unha homenaxe no estadio no que xogaba na cancha de Colón, despois de moito tempo sen gañar, casualmente San Lorenzo gana 0-1 ese partido, con gol en propia meta de Colón. Pasa as semanas con Bergoglio xa de Papa e San Lorenzo pasa de estar en descenso a gañar o torneo inicial de Argentina do 2013. A súa camiseta estaba nunha vitrina cando un visita ao Vaticano, ali a camiseta dese título de Liga. Ademais, con a carambola de tiñan que gañar eles e que Newell's empatara no último partido con Vélez Sarsfield, empatan na última xornada, eles consiguen gañar e gañan esa Liga. Pero Bergoglio, que como Manolo non tiña nada que ver con esa captación de talentos de moitos escritores, Bergoglio sigue como Papa e meses despois San Lorenzo de Almagro consigue o título da Libertadores. Levaba sen gañar a Libertadores dende 1960. Eso é un pouco tamén a capacidade. E a segunda historia, que ten que ver coa sorte, porque moitas veces no mundo editorial, na vida, no xornalismo, na educación, en todo hai que ter un pouco de sorte, ou non, ou de mala sorte tamén que pode chegar. Racing de Avellaneda estaba en racha, me tiña unha racha moi boa, e hai dous persoas emprendedoras, que tamén os hai, emprendedores de Independiente de Avellaneda, deciden abrir unha pizzería en Alsina con Colón, que é a esquina que hai diante do cilindro que é o estadio de Racing de Avellaneda. Abren esa pizzería e lle chaman La Mufa, que é a mala sorte, como empregan os argentinos a palabra de mala sorte. Esa mufa abre, Racing de Avellaneda está 35 anos sen gañar un título de Liga. Chega a crise ao Corralito do 2000, se levan por diante moitos negocios e un deles é La Mufa, que pecha no 2000. Meses despois, Racing de Avellaneda gaña a Liga Argentina outra vez. Así que a vida, as historias, a sorte ou non, ás veces teñen que ver co mundo do fútbol e co mundo da literatura, que moitas veces están para contar esas historias. Eu só agardo que ese 21 de maio Manolo Bragado escriba esa crónica, que sexa a crónica, iba a dicir o primeiro título do Celta, pero bueno, este Intertoto, que ainda que é pequena, pois é o título do Celta. E sería toda unha honra que tamén servira para homenaxear a esa paixón celtista e tamén paixón como articulista nesas historias que teñen que ver co mundo do fútbol de Manolo Bragado. Querido Bragado, Manolo, xa que está aquí o mestre da Praza das Apertas, hecho unha aperta, parabéns por esta máis que merecida homenaxe.
Se vai de monologuistas aquí. Bueno, quería felicitar en primeiro lugar a Manolo, claro, tamén o Ateneo por facer propiciar estes espazos de encontro onde recoñecemos o valor dos nosos concidadáns e das nosas concidadás. E tamén, bueno, pues felicitar as persoas que me precederon no uso da palabra, como se di, non? Eu quería tamén agradecervos que esteades aquí, tantas persoas, bueno, que coñecedes a Manolo, que probablemente é o que vayamos decir del, pois non vos resulte para nada descoñecido. Bueno, a ver se non se me cae o micro ahora. Para nós es Manolo, evidentemente o se ninguén te chamou Manuel, es que quedou claro, non? Eres Manolo, nese diminutivo, apelativo, cariñoso, porque sempre te tratamos esa proximidade como ti tratas a todas as persoas que se chegan a ti. Coñecímonos alo polos 80, exactamente, no ano 1980, compartindo un espazo político. Esa foi a razón de que nos coñecemos. Van xa unha chea de anos. Por entón compartimos ese espazo bastante singular, xa daquela, Esquerda Galega era un espazo singular, por innovador, por diferente, e por avanzado. E tamén, como ti tes dito en moitas ocasións, creamos, as persoas que ali compartimos ese proxecto, creamos unha comunidade de afectos que permanece. É bastante habitual que nos topemos entre nós e hai efectivamente unha corrente de cariño, porque compartimos unha forma de estar na política que creo eu, igual estou equivocada, pois bastante, como decía antes Palmeiro, cordial, non? Era un traballo, unha forma de estar e de analizar a política, pero no que as persoas estábamos como de boa fe, non? O sea, polo tanto non había enemizades, había poñer en común pois as ideas. Eso polo menos na miña xuventude, claro, igual é porque era moi nova e veía un mundo pois, moito máis bonito do que era, non? Daquela, Monse xa era a túa compañeira inseparable e amiga de todas as túas amizades tamén, non? Sempre sodes como un binomio, non? E é, ademais, un dos vínculos de amor máis fortes na túa vida. E vos erais mano de Monse e nós éramos Amada e Fernando. Non sempre por esa orden os nomes, non? E trabamos unha amizade que dura ata hoxe, non só a través de vos e nós, sino a través dos nosos fillos e dos vosos sobriños, por exemplo, e da vosa filla e de máis familia. Por certo, aproveito para felicitarte. Aquí hai unha narradora. Estuvo preciosa a túa intervención. Bueno, compartimos o que comparten os amigos, non? Compartimos xantares, compartimos fines de semana, compartimos sesións de cinema, de proxección de diapositivas, das viaxes, bastantes películas, e tamén compartimos aquel momento decisivo na que tiveche que decidir abandonar a escola, abandonar a escoliña de Camos e implicarte no proxecto de Xerais. Xa se dixo aquí o tempo que durou e o importante que foi na túa vida, non? E, bueno, compartimos a vida hasta o punto de que recentemente, esta fin de semana, compartimos un paseo polo cuarto andar do Cunqueiro. Ti acompañando e agarimando a María e eu acompañando a Fernando, convaleciente. A nosa relación de cariño vai ligada tamén, como non, a admiración e o respeto que sempre tivemos polo teu traballo, en todo canto faz, polo teu compromiso, manifestado nun esforzo constante e apaixonado cando te comprometes, incluso sabendo que a veces manifestar certas opinións pode traer consecuencias desagradables para ti. Sempre estiveches implicado políticamente, na que non necesariamente desde a implicación orgánica, non? Esa militancia orgánica en Esquerra Galega quedou atrás, pero nunca te afastaches do activismo tendo o teu traballo dentro do teu traballo e a túa opinión publicada, tocando todo tipo de temas de actualidade sen esquerrar aqueles máis conflictivos e manifestando sempre o teu pensar solidario. Compromisos vitais tan afirmados e longos só se poden manter cando teñen a base no amor.
penso eu. No teu caso, un amor evidente na familia, algo que se percibe claramente cando se conversa contigo, e máis agora que chegou Manuel. As amizades, moitas, o amor a Galicia, a súa historia, a lingua e a vontade de permanencia como pobo, a Vigo, a cidade creada por un poeta, como ti dis, o teu berce e espacio que habitas, e o Celta, que xa todo eso se glosou, dito finamente, na intervención que me precedeu a Deuzeta. Para ti, o Celta é o símbolo dunha cidade obreira e moderna con vocación de encabezar precisamente ese proxecto industrial e político de Galicia. Todo isto son raíces, porque as raíces son importantes. Como lle di Sor María a Jep Cambardella na película A gran beleza, ese film de Sorrentino, as raíces son importantes, e ti, como Sor María, te alimentas de raíces. Destes amores arraigados xurden como apolas os fíos cos que teces o teu incesante traballo cultural. Como editor, como pedagogo, escritor, inspirado nun activismo cultural que non se deixa arrastrar pola corrente imperante que marca esta hipermodernidade que vivimos. Non eres afín a ese consumo rápido, nin ao exceso e a liquidez na sensibilidade nos vínculos, sino que vas alentando, sostendo proxectos e asociacións, formando colectivos, na súa dobre condición, a de asetivo, traballo colectivo, e a de sustentivo, colectivo de traballo. O amor é o combustible que alimenta todo ese labor, pero o amor non explica todo. Esa paixón hai que levala ao plano da praxe, tipo se é unha teimosa vontade transformadora, capaz de conectar coa realidade máis próxima. Por iso, es que de impulsar e participar de todos estes proxectos colectivos. A mostra podémola ver nas referencias que xa se citaron aquí, como persoa que impulsou desde o inicio innumerables proxectos e que os sostén os mantén ao longo do tempo. Xa se comentou, membro fundador e presidente durante 2 anos da Asociación Pedagóxica Nova Escola Galega, Revista Galega de Educación, é un mestre vocacional, un pedagogo, que sempre loitou por facer realidade o que para ti son os dous aspectos máis importantes, a galeguización e a renovación pedagóxica en Galicia. És membro do Consello da Cultura Galega, na sección de Lingua, Cultura e Comunicación, o teu vínculo con Xerais durante tantísimos anos, casi 30. Estás vinculado á revista Luces e a súa fundación, a Asociación Prolingua, a Asociación Galega de Editores, e eres, como todo o mundo coñece aquí, un articulista prolífico no campo da opinión, a través de Campo de Granada, Campo do Fragoso, e, ademais, creaches ese blog multipremiado que se chama Brétimas. Es, ademais, un erudito de Vigo, membro do Instituto de Estudios Vigueses, con publicacións de referencia, que xa se citaron tamén, por Palmeiro, Vigo Puro Milagre, Vigo a Bella da Ribeira, e este último, Vigo na Liña do Tempo. Non pretendo cetar todo canto tes feito e faz no teu destacado traballo intelectual, pero sí quero salientar que todo iso e máis o levas a cabo con gran discreción. Nos dous sentidos da palabra, sen fachenda e con criterio. Só a mención desas referencias dan idea de que és unha persoa incansable, fervoroso lector, curioso, honesto e coherente. Ademais, quen trata contigo sabe que malia ser unha persoa moi ocupada, sempre tes tempo para responder unha chamada, para apoiar, para dar información. Con esas calidades levaches a cabo o traballo como editor, como xa se dixo, nas palabras de Palmeiro, acompañando todo ese proceso. Un paxariño díxome que serían máis ou menos 1 millón de kilómetros os que fixeches co coche, precisamente nese traballo incansable de presentación de libros. Para dar conta desa condición, vou coller prestadas unhas palabras de Ledicia que vai continuar despois. E dice Ledicia: hai unha rede de profesionais da escritura, docentes, poetas, narradores e narradoras, divulgadores, ensayistas, que lle debemos agradecemento a Manuel polo trato recibido, pola súa xenerosidade e polo seu apoio. Despois da etapa laboral tan prolífica, tamén, o seu último chanzo foi precisamente outra vez a escola, permaneces activo, dedicando diariamente moitas horas á lectura e á escrita, ahora sí, escribindo e lendo o que che presta. Sen deixar atrás os artigos e o ensaio, obradaste o gusto de facelo como narrador. Escribes nos teus cadernos devagar, co lápis ben afiado, como sempre a man, para espreguizar as neuronas. Algo que deberíamos facer con máis frecuencia todas as persoas.
E así te vemos, embarcado nos proxectos cos que estabas comprometido e iniciando o camiño por outras corredoiras, tamén no plano persoal e familiar. Por eso quería aproveitar para felicitarte, como xa se fixo tamén, por ese netiño, por Manuel, tan bonitiño. E no plano cívico, tentando facer realidade o que desexas para este país, na defensa da cultura galega, a cotío desamparada ou mesmo atacada polas institucións que deberían defendelo. Grazas, Manolo, por tanto empeño e tanto acerto. Recibe esta pequena homenaxe como mostra de recoñecemento e de afecto do Ateneo e da miña persoa. Ia quedar de pé, pero ver isto é atractivo, é así como goloso, dan ganas de sentar. Bueno, boa tarde, canta xente guapa, hai hoxe aquí, que bonito ver a este público aquí congregado. Parabéns ao Ateneo por atreverse, tomar a decisión de honrar a quen merece ser honrado. Desculpade porque a desvantaxe, hai algunhas vantaxes tamén, de falar case en último lugar, é que é difícil non repetir algunha das cousas que se dixeron aquí, pero, bueno, o importante din as escritoras e escritores que non é o que se conta, senón como se conta. Unha homenaxe é unha manifestación de amor e de respeto, é coller a alguén da man e dicirlle, mira, estamos aquí por ti. Estes días, Manolo, ti transitas os amenceres coa emoción a flor de pel despois de que o teu neto alumease este outono como unha promesa de esperanza. E nós, hoxe, estamos aquí por ti. Hai moitos asuntos para os que non estou acreditada e, en consecuencia, non me pronuncio, pero para o que sí estou acreditada é para expresarlle a Manolo o meu agradecemento e o de tantas, algunhas desas persoas, ademais, estamos aquí, o de tantas, dicía, autoras e autores, en xeral, profesionais do mundo da cultura deste país. Cando sostés unha semente entre as mans e queres que prenda, na terra, que bote raíces, que medre e que por fin floreza, a forza debes alimentala. Con auga, con sustrato, coa luz do sol, mas para que isto suceda é necesario ser consciente de que existe esa semente e que depende de ti. Algo disto contou antes Jacobo. Iso é exactamente o que fixo Bragado coa literatura galega e en concreto que tamén mencionou Jacobo e que para min, por razóns obvias, é especialmente importante, coa literatura infantil e juvenil galega. Alén do seu traballo inxente como editor desa narrativa chamada para público adulto, se existe unha categoría literaria que logrou desenvolverse, e non era fácil, e asentarse en Galicia da maneira en que o fixo foi pola visión, polo traballo e polo acompañamento de Bragado. Acompañamento, que palabra tan importante e que difícil é saber acompañar desde a discreción, desde a prudencia, desde a generosidade. Antes Cesario Sánchez, que está tamén entre o público, dicíame, é arroupar as autoras e os autores por ese 1.000.000 de kilómetros por toda Galicia. Dicía Cesario, iso é impresionante. E que é verdade, iso é impresionante. Non existe, o sea, iso é así, non existe un editor, é unha raza especial esta, un editor en Galicia que acompañase as autoras e os autores ao longo d'1.000.000 de kilómetros. Manolo marcou o rumbo da edición en Galicia. Manolo é o gran editor galego. Se alguén me pedise que definise a Manolo cunha súa palabra, eu
escollería sabio. E se puidese empregar dúas, escollería tamén cronista. E poño cronista en segundo lugar porque non se pode ser cronista sen ser sabio. Lembro ler con Devezo as súas crónicas no popular blog Bretemas cando dirixía a Xerais como unha especie de caderno de bitácora do editor. Sei do entusiasmo que despertan as súas crónicas deportivas como celtista de corazón e leo con interese curioso as crónicas sobre a memoria viguesa coas que nos agasalla a través do Faro de Vigo tamén co Campo de Granada que tamén se mencionou aquí. Velaquí o labor dun home sabio. Crónicas, crónicas, crónicas. Canto resoa esta palabra, con que potencia nunha cidade sen cronista, pero que en realidade ten un cronista que é o cronista que hoxe estamos aquí celebrando. Con amor, como que el entregou a este país e a esta cidade desde a súa infancia, canto me gustou ese retrato a través da súa vida. Eu non sabía dese pasado gótico con zapateiros pendurados e mans que acaban en picadoras de carne, pero como me gustou a maneira de retratalo. E falaba Jacobo de la Mufa. Que sorte tan tremenda coincidir na vida con Manolo, que sorte a das autoras de ter un faro alumeando sempre, especialmente nos días máis escuros, non? Que é cando máis se necesita. Teño aquí este exemplar que atesouro, que quería ler unhas palabras dun dos artigos que escribiu doutra das súas crónicas, que se titula, pola razón que sexa, escollín esta, dos avós e das avoas. Entre as fotos que conservo no estudio, teño moito afecto por unha pequena, xa envellecida, na que aparezo co meu avó Suso veleiro na festa de Santana. Polo pantalón tan curtiño, o nique e os campings que levo, penso que debe corresponder ao verán do ano 65 ou quizáis do 66. Un fotógrafo de festa, daqueles aos que se lle pagaban a man e logo mandaban o retrato a casa, deixoume para sempre a imaxe feliz do meu avó materno, un humilde banista de mantelas que nos contaxiou a todos os netos o formigo de participar nas romaxes do Vigo popular. Un itinerario que comezábamos o 26 de xullo en Beade, proseguíamos o día de San Roque, a nosa festa primeira sempre foi a miña preferida, e rematábamos co verán case vencido nos Liñares, en Canido, un ciclo festivo anual que dende hai 40 anos é un dos sinais do paso inexorable do tempo sobre as nosas vidas. Sei que lle debo o entusiasmo do meu avó veleiro, a teima que conservo de percorrer o Vigo periurbano cun aceno de curiosidade e orgullo. Quizáis boa parte da miña identidade actual estea construída cos vimbios da memoria daquelas xornadas de festa e das tascas de Vigo aldeán onde acudíamos a tomar un vaso de pitusa e unhas rosquillas de ragino. Volvín a imaxe do meu avó carpinteiro cando lín o informe da Secretaría de Política Institucional de Comisións Obreiras sobre o papel dos maiores de 65 anos no cuidado dos nenos. Un estudo que constitúe unha nítida radiografía de como se organiza a vida cotiá das familias traballadoras e que demostra que as avoas e os avós xubilados, máis de 6 millóns en España, teñen un papel decisivo na atención diaria dos nenos. Preparádevos. Así, un 60% de avós e avoas con netos de 0 a 3 anos ocúpanse diariamente deles, máis da metade na casa da avoa materna. Un 80% coidan dos nenos durante as horas posteriores á saída do colexio, máis do 50% na casa da avoa materna. Porcentaxes que son moi semellantes cando caen enfermos ou cando teñen vacacións, nada máis e nada menos que o 65%, o que demostra que a maioría dos pequenos veranea na casa dos avós. Un informe que proporciona outros datos para reflexión e que amosa as claras que para un 80% das nais traballadores menores de 40 anos, hola María,
A axuda dos seus pais no cuidado dos fillos é importante, sendo imprescindible para un 37% das menores de 30 anos. Cifras con maior ou menor grau de fiabilidade que demostran con todo o feito innegable de que esta intensa solidariedade interxeracional é a que está facendo posible a incorporación da muller á vida laboral e que as mulleres, as familias, estaba pensando no Manolo feminista, poidan sair adiante. Os avós, singularmente as avoas maternas, son a opción que deben escoller as nais traballadores que non podan pagar a contratación de outra persoa para coidar dos seus fillos. Cando as familias modificaron a súa estrutura e dimensión, cada vez son máis reducidas, diversas e inestables, as avoas convertéronse na peza mestra da política asistencial á infancia. Os avós e as avoas posúen un papel decisivo na densificación da identidade e cohesión da familia. Son creadores de armonía e memoria vivificada. Os avós e as avoas influen na conformación da personalidade dos netos, proporcionándolles, nalgúns casos, outros modelos de comportamento emocional ou espellos doutros costumes de vida. 13 de xullo de 2003. Pasaron uns anos e agora pois estamos nesta circunstancia no que estamos, que é, ante todo, celebrando a este grandísimo, bo e xeneroso que imos seguir celebrando como o faro que é ata que os corpos de todas e todos aguanten. Grazas, Manolo. Bueno, vou facer ese acto tan bonito que consiste en facer pisoteo de ondas. Non está potente. Quedas como socio de honrador. Bueno, sabedes que a teoría a coñezo desde hai moitos anos, agora vamos a ver a práctica. Vou a falar moi pouco, e vou a contar unha cousa tremenda. Tremenda para... porque é tremenda. E vou recomendar un libro. Bueno, son unha persoa moi afortunada. Tiven unha boa vida e traballos agradecidos. E creo que se quedou demostrado polo que falaron ata agora que foi grazas ás miñas familias e ás moitas persoas que me queredes. En un momento como este non se me ocorren palabras máis atinadas que as iniciais dun libro que vos recomendo, As Gratitudes. A novela de Delfín Vigán, traducida por Xavier Senín e publicada polos meus amigos
Isabel Soto e Alejandro Tobar de Eugen e Moni. Estou facendo publicidade, así que reparade nas gratitudes. Grazas. Grazas. Grazas a Susi e a miña irmá, que falou de maravilla en nome da tribu nosa, que ten en Maripola a nosa matriarca feminista desde hai 91 anos. Grazas a Xosé María Palmeiro, xornalista, persoa admiradísima por min como profesional no activismo galeguista e na generosidade humana. Grazas a Jacobo Buceta, referente do xornalismo deportivo e local, xeneroso, creativo, autor dun dos manuais para entender o xogo de pelota das 17 regras máis interesantes, Fútbol é fútbol, que foi editado por Xerais. Grazas a Amada, e máis aínda estes días que estamos todos con Fernando, compañeiros dende hai 45 anos, en todas as mellores causas da humanidade que compartimos. Grazas a Ledicia, persoa do mellor xénero humano, amiga, sempre cómplice, que representa a todas as persoas tan leais e tan generosas coas que colaborei como editor en lingua galega. E grazas a Monse, coa que comparto a vida dende hai 48 anos. Celebramos este domingo a chegada de Manuel declarando o outono. Despois de 40 semanas e 20 minutos no ventre de María. Fíxolles pais Amaro e Ajer e a nos avós coa responsabilidade de la teoría esta que non sei onde sacaría hai 22 anos. Bueno. E grazas a Lisa Abad, presidenta do Ateneo Atlántico, en nome da directiva e de toda a colectividade, Luisa, que comparte como Antón Costa, que está entre nós, os soños da nova escola galega, da facer a escola das pombas e da nosa lingua na que levamos temando tantas décadas. En un día como hoxe, quixera falar moi brevemente de temas que me preocupan, do estado da lingua e a construcción da memoria en Vigo. Pero, bueno, todas estas cousas están máis que coñecidas, están nos meus artigos e no blog de Bretemas. Entón, só vou facer unha referencia que me parece moi importante. O Ateneo, púseme nervioso. Nunha cidade como Vigo, na situación actual, onde está destrozado o asociacionismo cidadá, un destrozo tremendo, indignante para min, a verdade, pois convén recordar que o asociacionismo forma parte do espírito cívico da propia cidade, e sen asociacionismo non tiveramos chegado a donde chegamos. E buscando precedentes, atopei que o 2 de decembro de 1847 constituíuse en Vigo o Circo Recreativo de Vigo, a primeira asociación de recreo que en 1859 pasará a chamarse Casino de Vigo. Non vos alarmedes polo do elitismo. O Casino de Vigo daquela se ocupaba de organizar as festas, os bailes e organizar conferencias. Aquí xa estamos máis en liña con respecto do que fai o Ateneo Atlántico actual.
como tamén son precedentes do Ateneo Atlántico, la tertulia, o recreo artístico, o gimnasio e, sobre todo, a Sociedade La Oliva, creada en 1885 como unha sociedade coral que en 1903, vamos a ver el dato preciso, Jacobo, en 1903 impulsou a creación do Vigo Fútbol Club, pero coñecido inicialmente como Arte e Esport. E isto é moi importante, porque xa o fútbol como xogo del arte estaba no ADN inicial do Celta, que podría chamarse Arte e Esport de Vigo. Fixadevos que cousa máis chula. Pero, bueno, en 1923 escolleron un nome aínda moito mellor. Aquela Sociedade de La Oliva encargábase dende a sociedade civil de organizar os entroidos e os seus desfiles que saían do campo de Granada. Promoveu a primeira estatua a Manuel Curros Enrique en Vigo, que coñecedes que se instalou nas avenidas, e organizaba conferencias como a de Antonio Palacios para presentar o seu proxecto urbanístico coa pretensión de facer de Vigo a Barcelona Atlántica. Eu, cando falo de Palacios, non entro a discutir a calidade do plan, pero sí as súas intencións. Sabedes que se vedes a maqueta da cidade de Palacios, que está agora no edificio da Xunta, gracias a unha impresión digital que prepararon os alumnos do Instituto Politécnico, vedes que en riba do castro, no outeiro máximo do castro, había un edificio que chamaba Palacio Regional, que é unha forma elegante que temos os vigueses de dicir que éramos a capital de Galicia. E a modernidade da idea de Vigo como líder do proxecto galego deuse durante a propia dictadura, sobre todo, como coñecedes, co desenvolvemento do pensamento antifranquista, pero tamén se esvarou cando se desenvolveu a autonomía. E con ese precedente de La Oliva hai outro precedente que xa, para rematar, quero citar aquí, que foi a Asociación Cultural de Vigo, fundada en 1965 na Rúa López de Neira, impulsada como Ateneo Atlántico por diversos sectores ideolóxicos progresistas vigueses, presidido polo sempre admiradísimo por nós Camilo Nogueira Román, de quen naceron tantas iniciativas de orgullo para o país noso. E a partir de aquí iba a falar de outra cousa, pero xa quero rematar contando algo que quero contar. O meu tío Manolo Bragado Iglesias morreu atropellado pola sardineira do tranvía número 6 que iba de Chapela a Florida o domingo 5 de maio de 1940. 5 de maio de 1940. Volvía dun adestramento en Balaídos onde 27 coequipias celestes preparaban 2 encontros con 2 equipos distintos. O partido 12 de maio, partido de Copa, en Oviedo, é un decisivo derbi pola permanencia que disputaba co Coruña o 15 de maio no estadio de Chamartín, lugar neutral, coa pretensión de subir por vez primeira a primeira división, onde xa estaba o Celta desde a temporada
39-40. É certo que tuvo que xogar o partido do play, o que agora se chamaría o play-off, porque quedou en penúltimo lugar. Resulta que o Celta gañou e permaneceu, por lo tanto, en a primeira división gracias a un gol de Nolete cando faltaban 3 minutos para o remate do partido, o que é un precedente que do que hai que botar man, porque é xeralmente a nosa maior carencia. Pero volvamos a Manolo Bragado. Manolo Bragado era un chaíña de 16 anos que se colgaba do tranvía para o regreso de Balaídos subir o toldo da camisería de Ángel Calvo en Príncipe 53. Unha categoría de que subía e baixaba o toldo anterior a de Chico, que era xa, digamos, debían de estar en plantilla. Os que subían e baixaban os toldos da Rúa do Príncipe, que estaban prácticamente todos os negocios, tiñan os seus rapaces do toldo. É unha consideración anterior a importante, non? Eu sei isto grazas a que está nos periódicos. Está na crónica do Faro, está na crónica del Compostelano e está na crónica del Pueblo Gallego. Din que o rapaz morreu na Rúa López Mora, que xa vivía, o rapaz que xa vivía en Pío Margal, e que morreu ás 7:30 da tarde nos pabellóns sanitarios, no que é o hospital municipal posterior. Filo, a miña avoa paterna, que vivía con nós na bufarda de Pío Margal, quedou sempre marcada polo sucedido en López Mora de perder un fillo atropellado polo tranvía. Pero non imaginaba ninguén que ela mesma morrería 40 anos despois, atropellada nun paso de cebra diante da bufardiña de Pío Margal. E así, onde nós vivimos. Eu vivín toda a miña vida coa historia do tío Manolo no interior, co peso do seu nome en cada letra, porque sabía que o meu nome era un homenaxe a aquel chaíñas de 16 anos que morrera arrastrado por un tranvía. E tamén quedei prendido polo meu outro tío, Suso, que era meu tío materno, o irmán de Maripora, da miña nai. Suso agasalloume un chaveiro de comisións obreiras de Barreras, que é a empresa da familia, non porque fóramos propietarios, sino porque todos traballaban en Barreras, sobre todo desde o meu padriño en diante. E eu creo que aquel chaveiro do tío Suso, aos 14, 15 anos, cando empezaba a transición democrática, foi en boa parte o que simbolizou o compromiso que, como é certo que contou Susi agora, xermolou todo na Universidade Laboral da Coruña. E remato. O meu admirado Karl Ove Knausgaard, insiste en que ás veces doe estar vivo, pero sempre hai algo polo que viver. Se que así doe estar vivo,
sabendo do xenocidio que está sometido o povo palestino, pero aprendín tamén que a vida consta de sucesos e males nos que hai que facerlle fronte e que todos os días felices tratan do contrario. Eu aposto por esta vida a prol dos días felices nos que sempre hai cousas que defender e tempos para gozar. Meu tío Manolo Bragado, dende o domingo, ten su tesoro, como aquí se ten expresado. Un meu neto, Manuel Bragado Fernández, aseguro-vos que estes días comprobamos que un neno recén nacido abre os ollos, que abre os ollos por vez primeira, é como a unha estrela, como a un sol que ilumina o día e quenta a noite. Con este entusiasmo expreso vos a miña maior das gratitudes, que a estrela dos afectos do meu neto sexa a que todos nos guíe. E lembrade, por favor, con Alejandra Pizarnik, que a beleza tamén se atopa nas cicatrices. Hai que amar a vida, toda a vida, e non só a nosa, nin a dos nosos. Moitas gracias. It begins to tell round midnight, I do pretty well till after sun and down. Supper time I feel insane, but it really gets bad around midnight. Memories always starts round midnight. Haven't got the heart to stand for those memories when I stay with you. And oh, midnight.
again. Doesn't mean that our love is empty. Oh, darling, I need you. Lately I find you're right on my mind. Let our hearts start beating round midnight. Let the angels sing for your returning. When I still will you, and oh midnight, and oh midnight, and oh midnight comes around. Comes around, comes around, comes around, comes around, round, round, comes around, comes around, comes around, round, round. And oh